Hola, soy Nagore, alumna de primero de la ESO y me quería presentar voluntaria para explicaros cómo va a ser el cambio a primero de la ESO. Este curso se os van a presentar nuevas materias, por ejemplo, francés y biología y nuevas formas de aprender que tenéis que aprovechar al 100%. También vais a tener nuevas técnicas de estudio que tenéis que ser más ordenados y tenéis que llevar todo al día. Vuestro horario va a ser un poco diferente a la educación primaria. Solo hay clases por la mañana, excepto un día, el lunes, que hay clases por la tarde, que son de 4 a 5 y 40. Cada clase dura 50 minutos y hay dos recreos de 10 minutos cada uno. Es un gran cambio, pero no os tenéis que preocupar por nada, porque os vamos a tratar genial y todo va a salir muy bien. Y os esperamos con muchas ganas. ¡Agur! Buenos días, somos a súas compañeiras de primeiro B, al Antía Marcos e Alba Rey, e vos vamos dar a benvida e explicarvos un pouco como comprende a vosa etapa na ESO. Como seguramente xa sabedes, a ESO é unha etapa obrigatoria que comprende 4 cursos. E ao rematar, obtense un título de graduado en educación secundaria co que podedes acceder ao bacharelato e un ciclo medio. Ahora miña compañeira vai vos falar das asignaturas en primeiro da ESO. As materias que cursarán en primeiro da ESO son Lingua Galega, 4 sesións semanais, Lingua Castelá, 4 sesións semanais, Xeografía e Historia, 3, Matemáticas, 5, Educación Física, 2, Bioloxía e Xeoloxía, 4, Educación Plástica, Visual e Audiovisual, 2, Lingua Estranxeira, Inglés, 3, lingua estranxeira, francés, que esta materia pode ser sustituída polo apoio nas linguas ou en matemáticas en algúns casos, que son 2 sesións semanais, religión ou valores sociais e cívicos, 1, obradoiro musical, 1, e titoría, 1. Non hai materias optativas, pero deberás decidir xunto coa túa familia a posibilidade de cursar en bilingüe, castilán e inglés, as materias de matemáticas e obradoiro musical, religión ou valores sociais e cívicos. Na titoría traballaránse aqueles aspectos que permitirán mellorar a convivencia na aula e máis no centro, técnicas de estudio, habilidades sociais, prevención sobre o acoso, do acoso escolar, e a tía vai seguir cos criterios de evaluación e promoción. Un equipo avaliador decide a promoción do alumno ou alumna a final do curso. Convocaránse pruebas extraordinarias en setembro. Permaneceránse un ano máis no mesmo curso cando o número de materias non superadas sexa superior a 2, ou se son 2 entre castelá e matemáticas e lingua. Matemáticas ou lingua e lingua. Lengua e lingua. Cada curso só se poderá repetir unha vez. Se se promociona con materias pendentes, hai que recuperar nos cursos seguintes. Os levas para o seguinte curso. O profesorado. Na etapa da ESO, existe un número máis elevado de profesores e profesoras que nos colexios. Por cada materia hai un profesor ou profesora, o que quere decir que vas a ter tantos como materias. Un deles será o teu titor ou titora, atenderá e preocuparase polos teus problemas e manterá a comunicación coa túa familia e debes acudir a él ou ela sempre que o precises. O equipo directivo do CPI SOE está formado por director, directora,
xefa de estudios de educación primaria e xefa de estudios de da ESO, é un secretario ou secretaria. Tamén conta con outro persoal como de consellería, secretaría ou consellería. Algúns consellos es non lle teñas medo a ESO, sempre que poñas un mínimo de interés e de esforzo sempre o vades a conseguir. Para llevar ben o curso, procura desde o primeiro día de clases facerte un horario de estudio na casa e un calendario cando poñan os exámenes que expoñen todos juntos para anotalos e xa ir estudando. Presta atención nas clases porque senón perdesche e non vas entender nada. Sobre todo en algunhas clases que hai que coller apuntes, son as máis difíciles. Pide toda a axuda que precises, fala co teu titor ou profesora da materia sempre que creas que che fai falta. Tamén podes acudir ao departamento de orientación. Calquer duda ou calquer cousa están sempre pasa para a túa disposición. Calquera duda ou problema con compañeiros ou tal, sempre te axudan. Fai algunha actividade deportiva, disfruta con os amigos ou amigas. No patio. Non é obrigatorio. Non é obrigatorio, pero se debe. Sí. É mellor. O de educación física pon uns días e podes xogar ao ping pong, ao fútbol, baloncesto. O ping pong todos os días, se queres. Sí. Ao badminton, de todos os esportes que coñezas, pois a xogar. Conserva sempre os ánimos, aínda que teñas ás veces fracasos ou problemas, pois tes que axúdanos a aprender, a superarnos e a facer cada día mellor as cousas. Sempre non te rindas por un examen, que claro, al fin e al cabo só é un examen. Despois o podes recuperar con outro, non te veñas abaixo por un examen. Claro, se suspendes un examen, podes dicir, en vez de frustrarte e disgustarte, para seguinte xa o probo. Para segundo é sacunde. Así claro, pontes ánimo. Xa che vais salir mellor as cousas con ánimo que desgustado. Algúns consellos aos nosos profesores. No, algúns consellos son sempre sí, leva todo a semana ou a día. Sí, cada vez que des clase leva todo ao día. Compre moito, porque senón despois cando chegan os exames hai épocas que só hai un, dous, pero despois os finais de cada mes, claro, ven todos xuntos, te vaste a agobiar moitísimo senón o levas todo o día. Ese moi ordenado coa túa libreta ou archivador. Eso é moi moi importante. Porque senón vas perder os apuntes. Vas estudar por exemplo, en bioloxía, que nos tocou este ano, era apuntes. Todo en apuntes. Entón, se perdías un apunte, yo podías pedir a compañeira, pero xa non era o mismo porque tiñas que escribir para atrás, daban moitos apuntes, tiñas que levar todo moi ao día. Sí. Unha pena que se vaya. Sí, era moi boa. Outro consello, matemáticas. E intentade atender moitísimo nas clases. Sí. Porque este curso danse moitísimas cousas novas. É moi moi difícil aprender todo se non prestas atención na clase, ya que as explicacións valen moitísimo máis que estudar ti só na casa. A nosa profesora este ano tamén nos daba puntos en matemáticas para os inicios dos temas e os puntos que comprensaba. Sí. Pues, polo horario tedes a clases, o novo é clases pola tarde e que en vez de terminar as 2:30 termina as 3:10. Empezas a mesma hora, as 9:30, tedes os luns 8 horas e os demais días 6 horas. Os luns porque tedes clase pola tarde. Pola tarde de 4 a 6:15, 6:10, 20. Os demais días empezas ás 9:30 e acabas ás 3:00. Pásase moi rápido porque as clases non son dunha hora como eran en primaria, 50 minutos, non, son dúas clases, hai un pequeno de recreo de 10-15 minutos, máis ou menos. Outras dúas clases de 100 minutos, as dúas. Outro pequeno recreo. Claro, pero 100 minutos as dúas. Vale. E despois outras dúas de 50 cada unha, 100 minutos. Xa te vas pa casa. Ou ao comedor. Ou ao comedor. Despois xa os luns tens que volver ás 4 ata
tes dúas horas máis e as... Que nas dúas horas máis non tes recreo. Porque non tes recreo porque dúas son dúas. E despois xa vais para as 6 menos 10, 20, 20, casa. Xa vais para a casa. A nosa experiencia, pois, pues, a verdade... Foi moi boa. Sí. A mí me gustou moitísimo. Sí, tratáis no, moi ben. Pois a mí gustame máis a iso que o colexio. É moito máis organizado. É moito mellor a iso. Aunque vos metan moitísimo medo sobre os profesores e os exames, é moito máis doado. Polos recreos, sí, é moito máis doado. Organizaches medición. Por experiencia, por persoal. Sí. E pois nada. Daos a benvida. Sí, ata o... Ata o curso que ven. Chao.